y estoy seguro que va a ser declarada por la UNESCO Patrimonio de la Humanidad. Con estas verbas, Enrique Cerezo sumou en Sober o seu apoio á candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. A presenza do presidente do Atlético de Madrid e produtor de cine revolucionou a Feira do Viño da Mandi, da que foi o pregoeiro nesta 35ª edición. La verdad que muy contento de estar en Sober, a esta gran feria del vino que se hace anualmente, y encantado de que me hayan nombrado pregonero. Todos querían sacarse unha foto ou acadar un autógrafo del. E entre o público moito colchoneiro, que o líder rojiblanco meteuse no bote o laurear os viños e paisaxes desta terra. Recorriendo el paraíso en Sober, verdadero paraíso de las tentaciones, no fuese descubierto alguno de los secretos que atesora esta tierra. El conoce xa a Ribeira Sacra, o seu consogro vive aquí e visita non ca frecuencia que sería para ir deseada a comarca, conócea, e claro que vamos facer o posible para que veña máis a menudo, porque como produtor de cine que é, pode ser un impulso para que directores que traballan con el veñan a Ribeira Sacra para gravar algunha próxima película. Milleiros de persoas brindaron co pregoeiro e gozaron dunha feira onde o verdadeiro espírito é... Beber viño, que vas facer na feira de viño, beber viño. Porque aquí o plan é catar, limpar a copa e seguir catando. Hai que catar os viños, entonces partimos a copa limpia sempre, non? É o plan que quedarse, levamos a comida e a comer, e pasalo ben. 22 produtores de adegas de Amande, unha das 5 subzonas da denominación de orixe Ribeira Sacra, serviron nestas improvisadas vinotecas instaladas na Praza do Concello os caldos da boa colleita deste ano. Moi boa, a verdade é que o tempo acompañou, os viños teñen unha graduación moi boa, unha acidez boa tamén, son redondos, están moi ben, estamos moi contentos con esta colleita. Caldos que os produtores, a maioría negocios familiares como é o caso desta adega que saca tan só 2.600 botellas, prodúcense nas ladeiras do Sil con moito coidado e agarimo. Prodúcense sobre 5 millóns de kilos de uvas en total, eso é o que elabora unha adega de Rioja e la soa. Porque non é a cantidade, senón a calidade polo que se diferenzan estes caldos que pouco a pouco están a conquistar os padares mundiais máis exixentes. Unha das cousas que fixamos agora foi vir de Londres, invitado por Robert Parker a participar dúas bodegas de Ribeira Sacra cos millores viños, esta palabra é moi fuerte, non? Decir, do mundo mundial de viño, pois sempre é un referente para esta terra e Sober pois está aí, está xa posicionada en moitos lugares do mundo, non? Sabor que ninguén se quere perder nesta feira, declarada de interese turístico galego, é unha das máis antigas de Galicia. Muy bueno, muy bueno. Tiene un olor. Tiene un olor muy bueno. Unha feira onde a tradición vinícola, o ambiente e a música atrapan o público e converten o Domingo de Ramos desta pequena vila nun gran día de festa.